Se és unha persoa xorda e tes unha urxencia sanitaria, dispós de videointerpretación en lingua de signos para facilitar a comunicación. Para unha maior comodidade e axilidade na atención, chama ao 061 a través de S-Visual. O persoal sanitario do 061 farache un cuestionario médico, podendo resolver a túa consulta xa durante a videochamada, ou se a solución máis adecuada é a derivación ao centro sanitario que precisas, dependendo dos teus síntomas. Desde a Central de Coordinación Sanitaria do 061, avisarán ao persoal do centro para informalos da túa chegada e estarán preparados para atender o teu caso.